transportado. É obrigado a pagar o comedor. Non accede a unha educación básica e gratuita. Por lo tanto, nun contexto en que o dereito á educación básica, universal e gratuita estaba en vías de ser conseguido, o Partido Popular introduce medidas que van precisamente na dirección contraria ao cumprimento dese dereito da súa sacrosanta Constitución. Por eso, tamén acomete toda a súa batería legislativa de contrarreforma educativa al 11 no Estado e os sucesivos decretos como o decreto de comedores en Galicia. A realidade constatada demostra que o sistema de préstamo de libro de texto era un sistema pois óptimo, válido e que cumpría ademais unha triple función. Primeiro, aforro. Ese aforro ao que vostedes someten en teoría todas as súas políticas. Un exemplo claro, no seu último ano de aplicación en Galicia, antes de ser derogado polo Partido Popular, o orzamento para libros de texto era de 14,4 millóns de euros e permitía que todos, absolutamente todos os nenos e as nenas de Galicia escolarizados en ensino obrigatorio tiveran libros gratuitos. Este ano, o 2014, o orzamento para libros é de 9,5 millóns de euros, pero as familias os teñen que pagar. Por lo tanto, non hai unha proporción entre o servicio que se presta e o aforro, sendo este último, o aforro, mínimo. Cumpría un segundo objetivo. O sistema de préstamo de libros de texto permitía un acceso ao material escolar, aos libros e manuais, de xeito igualitario, sin diferencias, para todos os nenos e para todas as nenas. Era un acceso universalizado, non establecía diferencias. E en terceiro lugar, tiña un componente claramente pedagóxico e educativo, de xeito que se lles inculcaba aos rapaces e rapazas a necesidade de cuidar o material e a solidaridade entre compañeiros, sabendo que ese material que eles tiñan o ano seguinte iba a ser para un compañeiro ou unha compañeira. Cumplía, pois, unha triple función, pero tiña un pequeno inconveniente, eso sí, reducía a compra de materiais e, por tanto, a ganancia das grandes editoriais. Esa é a única e exclusiva verdade. Nun contexto, ademais, de caída implicada da lectura en xeral, a venda dos manuais escolares constitúe, sen dúbida, o maior cupo de ingreso das grandes editoriais. E por eso o Partido Popular non o podía permitir. E por eso na ONCE, durante o seu proceso de elaboración, mantivo reunións cos editores que quixeron blindar precisamente a súa parte de ganancia neste proceso de contrarreforma educativa. Pero eu, e xa para rematar, non quixera deixar escapar esa oportunidade de cuestionar certo librocentrismo do que adolece o noso sistema educativo. De xeito que na maioria do caso son os libros de texto, elegido en exclusiva, os libros de texto, os manuais da referencia, as guías do propio sistema educativo, os soportes dos contidos, e son as editoriales as que conducen e guían os propios procesos de aprendizaxe. Neste sentido, calquera proposta de gratuidade de libros de texto ten que contemplar tamén a gratuidade de todo material pedagóxico complementario, todo material educativo que se emprega na escola, non só os libros de texto. A administración debe potenciar a creación de materiais pedagóxicos propios nos propios centros. De certo, desito que estes podan crear os seus propios soportes de aprendizaxe. Aí tamén radica a calidade de ensino. Hai profesores que, de feito, xa se deciden por non empregar manuais de texto para compra obrigatoria do seu alumnado, senón que crean, empregan diferentes manuais, diferentes editoriais e, polo tanto, enriquecen a aportación e os contidos. Polo tanto, eso debe ser promocionado, desito, digamos, pola Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias.